Chámome María Maseiras, teño 24 anos, actualmente son mariscadora na ría de Muros e Noia, únome á tripulación Pesca de Rías. Empecei no oficio de mariscadora, bueno, eu empecé en barco, empecé no 2019, no de marisqueo a pé, pois agora levo un ano e medio. Bueno, pois, sinceramente, a primeira vez que vin a marca Pesca de Rías nalgún sitio foi que nos levamos o noso marisco, bueno, o que pescamos a lonja, e claro, eles poñen as etiquetas cando se fai a venta e todo, non? Entón mirei para a etiqueta e poñía o nombre do noso barco e arriba poñía Pesca de Rías. E así ao principio chocou, me dixo, que será Pesca de Rías? E bueno, despois, posteriormente, foi cando xa vin o que era a marca Pesca de Rías e, bueno, quen estaba detrás de toda ela. Pois eu creo que a marca Pesca de Rías é importante porque ao final axuda a ver que ese produto é de pesca artesanal, todo o proceso que leva desde que nos o collemos hasta a súa venta e a súa comercialización, e ao final pois é importante que lle den un valor ao produto que nos estamos collendo. Bueno, pois eu creo que a todo mundo que vai a comprar moluscos ou calquera outra cousa, eu sempre lle digo que miren a procedencia do produto, porque ao final nós somos daqui, de Galicia, e pareceme super importante que xa que vas comprar algo que podes compralo daqui, que non veña do outro lado, que lle demos importancia de dicir, pois mira, ven daqui, que se fijen nas etiquetas e que lle den unha oportunidade ao noso marisco daqui que hai que poñelo en valor. Bueno, pois iso ve un pouco de rebote, porque eu comecei no mar sendo a única muller que había, todos os meus compañeros eran homes. Entón, claro, eles xa estaban como un pouco máis, pois xa viran máis cousas, eu non, para min todo era novo. Entón empecé, para min todo era novo, eu empecé a gravar vídeos para eles, como así un tema de broma e sin máis. E claro, eles despois pasaban os días e dixíanme, ai, mándanos outro vídeo, a ver que faz hoxe, a ver que non sei que, a ver que non sei canto. Entón aí foi cando empecé a gravar máis vídeos, e un día a miña parexa pois dixo, pois vou subir este vídeo a TikTok, que para min era unha rede social que non iba a ver nadie, non era como Instagram, e para min Instagram viva moita xente e TikTok non me iba a conocer ninguén. Pois era mentira, o día seguinte cando me levantei, o vídeo tiña 80.000 reproduccións, e é verdade que tiña moitísimos comentarios, si serán 500 e pico comentarios, e eran todos vos menos unha persona. Así dá justo, que vexan. E aí foi cando me animei e dixe, pois agora gravo máis vídeos. Pois así pensando, sempre teño a dúda de que non me acordo. Creo que o primeiro vídeo que subín a TikTok foi uno que salíamos, foron un día moi bo. Porque teño 2 TikToks que son os que máis vivo a xente, pero creo que o primeiro foi que fora un día super bo, porque nós estábamos aparellando unha rede, de repente subimos e eu dixo, ven un lumbrijante, porque ti desde arriba ao final ves a forma do que vai a vir. Entón dixo, ven un lumbrijante, miro así e dixo, veñen 2, veñen 3, e ao final eran 7, e eu, claro, empecé a gritar 7, de emoción de dicir, jolín, non collín 7 na miña vida. E creo que o vídeo que quedou ben foi ese ou outro no que tuveramos moi mal día, colléramos creo que un chopo e unha marajota e salou dicindo, bueno, pois tivemos moi mal día, mostrando como a realidade do traballo, de dicir, pois hoxe salimos e non nos dou nin para a gasolina, e collemos un lumbrijante que ainda pesaría os seus quiliños, pero estaba cargado de ovas, entón devolvémolo ao mar, e sales como este lumbrijante que podría valer 70 euros, teño que devolverlo e quedarme como un chopo e unha marajota. Pero bueno, que amosando a realidade do día a día. Bueno, pois eu creo que para animar a xente, penso que temos que empezar xa desde ben pequenos. Por exemplo, na miña casa toda a vida era, no, hai peixe, se queres comer peixe, comes peixe, se non, sénalo. É o que hai. E tamén creo que hai que enseñar como un pouco o lado divertido. Eu, miña nai, si vía que pois collía rape, e ti ves o rape e dis, non ten boa pinta, non sei que, e miña nai collía, adornaba o rape en brochetas e a ti parecíache o mellor peixe do mundo, sabes? E pois creo que tamén igual dándolle un adorno ou enseñando de outra maneira, sobre todo os nenos chamalle moito atención.
eu cando vou dar as charlas nos colegios sí que notas que aquí, claro, nesta zona, eu pregunto e dinche, ai, pois, ese é un pinto, ese é un chopo, ese non sei que. E vou a outro lado e igual non o teñen como tan normalizado saber a diferencia de un peixe a outro. Entón aí é cando notas que dis, non comedes moito peixe. Moita xente que di, desvalora, non lle dá o mismo valor a unha marajota que un pinto, e unha marajota se faz en caldeirada está tan rica como un pinto, non lle desmerece nada. Entón, pues, creo que enseñando que podemos conseguir darlle valor, como ao muxo. Eu probei o muxo, está riquísimo. E gustaríame que a xente probara o muxo, que pasa? Pois que temos ideas do muxo de que é o peixe que está na ensenada que anda comendo basura, pero non, que hai muxos que son de mar aberto e están na mar de vos.